Hai dous modos de xogo. Un deles consiste en ver quen chega antes ao seu hábitat, que serían os xogos de nivel iniciación. E logo está o nivel avanzado, no que o que importa non é tanto chegar como as misións e os puntos que se van facendo polo camiño. No nivel de iniciación hai 3 xogos. O máis básico, logo engádeselle unha norma máis e logo unha segunda norma. E con esas normas complétase a explicación para poder xogar a nivel avanzado. No caso do avanzado, pódese xogar de maneira colaborativa, solitaria ou competitiva. Antes de explicar cada un dos 6 xogos por separado, hai unhas normas comúns a todos eles. Unha delas é que todos os animais comezan na cabeceira do camiño e estes son os hábitats aos que hai que chegar. Pero só no xogo máis básico de iniciación comeza cada un no seu camiño e nosotros sempre terán que estar mesturados. As follas en todos os xogos comezan aquí, no antes e despois das montañas. Unha cousa moi importante en todos os xogos, incluído o modo colaborativo, é que ninguén vai poder saber que animales son as outras persoas. Repártese unha carta e este é un segredo que hai que manter ata o final da partida, porque durante todo o xogo todas as persoas van mover todos os animais. Por tanto, hai que xogar con picaresca e disimulo sin esquecer o noso obxectivo. O movimento farase con estas cartas. Nestas hai 3 camiños, explicaremos despois como funcionan, e nestas hai 4. Cando alguén queira mover un animal, por exemplo, sai esta carta que ten -2, 0 e máis 2 e pode facer que sexan estes 3 animais, ou estes 3. Ten que ir ordenados. E a carta pode ir así, máis, 0 e menos, pero tamén se pode facer así. De maneira que nós escollemos a que animal lle corresponde cada un. Por exemplo, se eu poño isto así e digo o unicornio avanza 2 casillas e gaña esta folla. O cisne durme, non se move. E o dragón retrocede 2. Neste caso, como non pode retroceder, quedaría aí. Se o dragón estivese avanzado, iría 2 casillas para atrás. Logo outra persoa saca unha carta que ten estes movimentos. Poden ser estes 4 animais ou estes 4 animais. E pode ser así ou pode ser así. Por exemplo, eu digo, pois prefiro que o unicornio quede dormido, o cisne retroceda, o dragón avance 1 e este avance 2. E así, poquinho a pouco, vais avanzando. Cada vez que unha persoa ten unha folla destas, unha ou 2 ou as que sexan, poderá modificar o valor disto. Por cada folla podese sumar ou restar un punto. Por exemplo, se eu quero usar as 2 follas xuntas nesta lúa, no canto de ter 0, podría ter 2 ou -2. Teñen que ir todas no mesmo. Podo gastar solo unha e reservar a outra para outro momento. Ou podo gastalas xuntas. O que non podo é poñer unha folla aquí e outra folla aquí. Tería que empregalas todas no mesmo camiño. E non importa que animal colleu a folla. Se eu son o dragón e co cisne collo esta folla, gaño esta folla, porque ninguén pode saber que animal é cada quen. No nivel de iniciación, o primeiro xogo, que se chama Carreira Misteriosa, consiste en que os animais cheguen ao seu destino. O primeiro animal que chegue, gaña. Só neste xogo, cada animal vai comezar no seu camiño. Logo nosotros, no resto dos xogos, tanto de nivel de iniciación como de avanzado, irán mesturados. Póñense as follas antes e despois das montañas, como en todos os xogos, e nestes de iniciación, nos 3, pos esta peciña, da cor do camiño, na penúltima cela, antes de chegar ao hábitat. Iránse movendo, como no resto dos xogos, iránse collendo follas, e cando un animal pase preto dun destes cubos, ben sexa caendo na cela ou ben sexa adiantándose, este cubo vai para aquí. Se aquí hai tantos cubos como persoas están xogando, xa non se dá máis voltas ao monte. En todos os xogos o monte vai ir dando voltas todo o tempo, cando se acaba, barallas e volvese a mover. Pero nos de iniciación,
Cando haxa aquí estas 3 peciñas, ou 4, ou 2, as que sexan, dependendo do número de persoas, remata o xogo, para evitar que se atasque moito se alguén xa identificou quen é o animal de outra persoa e anda xogando a ir para diante e para atrás e non dades chegado ao final. Non hai que caer xusto nos cubos, a diferencia das follas, que sí que hai que caer xustas cando se queira coller unha folla. No seguinte xogo de iniciación, que sería buscando un fogar, é exactamente igual, pero ningún animal comeza no seu hábitat. Poden quedar cerca ou lonxe porque van de maneira aleatoria. Xógase exactamente igual. A diferencia é que agora os animais teñen que ir cruzándose. Poden ir para adiante ou para atrás. Se o dragón quixese mover 2, podría facer 1 e 2, pode facer 1 e 2, 1 e 2 para baixo, 1 e 2 para aquí, e o mesmo para atrás. O unicornio pode facer para atrás 1 e 2, pode facer 1 e 2, incluso por aquí, da igual que sea para dentro ou para atrás, podense mover para dentro ou para atrás, para arriba ou para baixo, en calquera dirección, para dentro ou para atrás, pero cruzándose nos camiños. E o que ten de especial esta norma, que xa será común a todos os xogos, é que se agora sacamos unha carta e queremos que se mova neste camiño, como aquí hai un máis 2, podemos escoller se queremos que mova este, ou este move 2, ou este move 2. Se houvese que retroceder, se o fixésemos así, tamén poderíamos escoller sempre cando os 2 poidan retroceder. Como este non pode ir para atrás, necesariamente teria que ser o dragón. Se este estivese avanzado e aquí temos menos 2, sí que podería vir para atrás este, ou vir para atrás este. E en ningún xogo de iniciación ou avanzado nunca pode haber 2 animais na mesma cela. Se este move 2, vai para diante, ben sexa para arriba, ben sexa para baixo ou ben sexa para aquí, pero salta a seguinte cela, sempre. E finalmente, na carreira de obstáculos, xógase igual que neste, mesturados, e metemos outra norma máis, que será que as montañas non se poden pisar. Se o Faxain vai camiñando por aquí, terá que esquivar a montaña se quere seguir avanzando. Estas son as normas dos 3 xogos de iniciación. No primeiro, todos comezan no mesmo camiño. No segundo, comezan mesturados. E no terceiro, ademais de mesturados, non poden pisar as montañas. E con estas normas, chégase ao nivel avanzado. No modo avanzado, a montaxe cambia un pouquiño. Nos 3 xogos, colaborativo, individual ou competitivo, xógase igual. Cambia simplemente un pouquiño a norma con respecto ás misións. Todos comezan en sitios diferentes, todas as follas antes e despois das montañas. Os cubos póñense aleatoriamente ali onde hai bolboretas, 4 cubos por camiño, e aquí xa non remata a partida cando chega un. Remata a partida cando chegan 4 animais. Dá igual canta xente estea xogando. Aínda que xogue só unha persoa, cando chegan 4 animais remata a partida. Mentres, hai tempo para ir facendo as misións. Se os chegar 4 animais, o quinto animal que non chegou aínda, imaginemos que o faisán chegou hasta aí, o alce mellor chegou ata aquí, porque nas misións pode ser que non haxa que chegar ao mesmo hábitat, e este chegou ata aquí. Se o cisne é de alguén que está xogando, esa persoa ten unha última acción, só esa persoa, ninguén máis. Esa acción ten que levar a conseguir algo, algunha misión, ou avanzar, ou o que sexa. Se esa acción non lle vai supor ningunha ventaxa, ningún punto, non é necesaria. Se ese cisne non é de ninguén, rematou a partida. No modo avanzado, ademais da montaxe, porque se van poñendo os cubos nas bolboretas, tamén cambia que se empregan misións. Hai diferentes formas de conseguir puntos. Se unha persoa chega ao seu hábitat, por exemplo, se o alce chega ao hábitat do alce, gañaría 2 puntos. Tamén se gañan 2 puntos por cada folla gañada que non se gastou. 2 puntos por cada folla. E tamén se consiguen puntos por cada cubo da túa cor no teu hábitat. Por exemplo, se o unicornio chega ao seu hábitat, ten aquí
4 puntos, 2 por cada cubo azul. Ten que chegar. Se o unicornio non chegase ao hábitat, eses 2 puntos por cada cubo non se recibirían. E a maiores, os puntos que dean as misións. Sempre se van repartir 3 misións. Se é competitivo, cada persoa recibe 3. Se é colaborativo, son 3 misións á vista de todos, independentemente de canta xente xogue. E se é individual, tamén recibe 3 misións. As 3 misións pódense coller daqui ou daqui onde se queiran. 3 daqui ou mesturadas. Cada persoa só pode ter como máximo 3 misións. Se en algún momento completar unha misión e non quere repoñer, quedaría con 2, con unha ou con ninguna, como se queira. Ou pode incluso colleras noutro momento, porque nunha quenda pódese ou mover ou coller misións. A diferencia entre coller dun lado ou outro é que estas misións de candeado aberto vanse cumplindo ao longo da partida, polo tanto, cando se completa a misión, pódese coller outra e así facer máis misións. Por exemplo, aquí pon que o cisne ten que ir ao hábito do unicornio. Se eu son o cisne, levarei 3 puntos. Se eu non son o cisne, levarei 5. É dicir, que se eu, con este cisne, chego ao hábitat do unicornio, fixen a misión. Boca abaixo, sin que ninguén saiba que misión é, vou na retirar a un ladiño para puntuar despois ao final da partida e, se quero, podo coñer outra misión deste tipo ou de candeado pechado, do que queira. Por outra banda, as de candeado pechado contanse ao final da partida. E, por tanto, hai que quedar con elas todo o tempo, por cada peza calquera no teu hábitat. É dicir, hai que chegar, aquí pon que tes que chegar. Se eu son un unicornio e chego a este hábitat, levarei 2 puntos por cada peza azul que teña aí. Se non chego, non puntúo. Eso faise sempre, pero a maiores con esta misión, polas pezas que non son as miñas, tamén levo puntos, un puntiño por cada unha delas. Polo tanto, eu, se chego, levarei 2, 4, 5, 6, 7. En cambio, hai outras misións de candeado pechado que o mellor xa non é posible facelas. Aquí dá puntos polas follas non retiradas. Se ao longo da partida se retiran todas as follas porque todo o mundo foi collendo follas, esta misión xa non é posible facela. E, por tanto, non pode penalizarme, porque se non a fixen é porque é imposible. Entón, si ensinaría a carta, diría que todo o mundo tiña esta misión que xa non é posible facer, retíroa e podo repoñer ou non, como queira, pero non penalizaría. Só penaliza se ao final da partida eu teño unha misión que mandaba a facer algo e non o fixen. Con respecto a puntuar por chegar ao hábitat propio, hai certas misións que modifican o hábitat do animal. Se eu son o cisne e recibo esta carta, o meu hábitat ao que teño que chegar e polo que vou puntuar será o do unicornio. É dicir, o cisne chega aí e, como son eu, puntúo 3 puntos no canto de 2. Pero ese será o meu hábitat. En cambio, os cubos que van puntuar ao final da partida serán os que o cisne teña no seu lugar. É dicir, o hábitat sempre é o propio e os cubos sempre son os que están no hábitat propio. Pero se a min me mandan ir a outro hábitat, esta vai ser a miña meta. Pero os meus cubos tamén me van dar puntos. Se eu non fose o cisne, entón recibiría puntos por levar o cisne e o meu animal tería que chegar ao seu hábitat correspondente. Ao final do manual, tedes unha táboa para ir mirando os puntos que fixestes en calquera dos modos de nivel avanzado de misións, para ver a relación que tedes coa natureza. E, por outra banda, tedes aquí uns cadriños para que poidades escribir, se queredes, cando xogastes, a que xogo xogastes e cantos puntos fixestes, para ver se pouquiño a pouco ides mellorando a vosa puntuación.